Bons días. Uy, a ver, que se quedó esto. Hola, escuitadesme. Bons días, amura bella. Bons días, Fer. Xa subo os directos a YouTube, que eu hai anos que teño canle de YouTube. De feito, fai exactamente o día 30 de agosto, fixo 7 anos que comecei a subir vídeos a YouTube. Así que, en algún momento nesta semana, subirei un vídeo celebrando e, ou non celebrando e falando disso. Bueno, pois hoxe puxome aquí vermella para ir acompasada co tema. É un tema bastante complexo. Sí, Fer, tens que... Nada, ti buscas luz de tea, teño che que sair. Senón xa che mando por un privado. Eso xa che Diana, que xa subo. Hai algún directo que me quedou sen subir, pero agora xa coñen o costume de rematar o directo e, en canto poida, exportalo a YouTube directamente. Porque senón sei o que pasa. Sobre todo con estes. Que iba a decir... Bueno, hoxe imos a falar de vermellos. E non sei como será a cousa, porque a cousa é complexa de narices. De vermellos é máis ben de vermello, non? Entón, vou ir metendo por aquí o PowerPoint. Non me metín moito co escarlata e deixei os púrpuras tamén de lado para falar diso o próximo día, porque me interesa pararme un pouco máis no quermes. No pigmento, vaya. Pero imos a falar deles igualmente. Só que máis detidamente cando falemos da púrpura, que vai a ser para o próximo domingo, non? Digo que falar do vermello trazando unha historia cultural do mesmo é complicado por varias razóns. Entre elas, porque é un dos pigmentos máis antigos que emprega o ser humano. Está con nós dende sempre e atopamos moitas formas de conseguilo. Algunhas máis estables que outras, algunhas máis simbólicas que outras, pero é unha das cores que leva con nós máis tempo. Polo tanto, fomos desumando ou cambiando o significado máis veces, por decir así. Por exemplo, o azul e o verde eran moi complicados de conseguir de maneira estable. O verde, por exemplo, en teas, como coñecemos hoxe, pois témolo a partir do século, non me quero enganar moito, pero 17, 18, con ese pequeno problema tamén do verde de arsénico que houve aí nunha tempada. E o mesmo acontecía tamén coa mestura de pigmentos, non? Dependía do soporte, de se vai a ser un óleo, se vai a estar ao fresco, bueno, en fin. E cousas que iremos vendo según vayamos falando sobre as cores. Claro, se falamos de vermello, pois, obviamente, temos aquí a Marte, que sí que é un planeta totalmente relacionado co vermello, e iso non cambiou porque ao miralo, non? Percibimos como unha luz un pouco máis avermellada, incluso a simple vista. Por lo tanto, Marte sempre estivo, bueno, o planeta vermello, xa cando se viu de cerca cos telescopios, xa se reafirmou nisto. E así foi representado moitas veces. Por exemplo, aquí, un momento, que teño as notas polo outro lado, teño que abrirlas, senón xa sei o que me vai pasar. Na esfera e mundo hai de Sacrobosco, que temolo aquí á esquerda, directamente a carnación de Marte, da representación de Marte é vermella, non? E no Carón temos o Códex Xuxtap, que a carnación é normal, é como unha persoa normal, pero si leva un manto vermello e un estandarte que parecen como flamas vermellas, non? Entón, o vermello está moi ben sellado o planeta Marte e, curiosamente, ou non curiosamente, tamén vai a estar relacionado, pois, con a parte que se refire á cólera
a ira, a guerra o sanguíneo, evidentemente. Por otro lado, también vaya a estar relacionado pues coa sabiduría divina, coa divinidade. É como se tivera dúas caras, que iso, bueno, en realidad isto tampouco é tan sorprendente porque incluso na natureza, non, os froitos vermellos temos os que son bos e que se poden consumir e que son apetecibles e os que son totalmente tóxicos. Todos se presentan entons tirando a vermello ou amarelos, pero amarelos ou tirando a avermellado, non? Entón, son eses dous aspectos da cor que xa dicíamos outro día que realmente hai unha ambivalencia. Non se pode dicir sempre que esta cor sempre representou o bon e esta cor sempre representou o malo, senón que máis ben todas as cores van a atraer consigo estes dous aspectos. E sobre todo no caso do vermello, precisamente porque leva con nós como pigmento e como tinte moito máis tempo que outros, non? Tamén, entonces foi adquirindo moitos significados. A tal punto que ás veces trazar esta liña de significados tamén se complica, non? Porque ás veces simplemente na arte pois utilízase o que está dispoñible e non todo é simbólico. Non sei se me explico. Hai unha parte que é simbólica e que se constrúe sobre a tradición cultural e hai outra parte que é moito menos poética que simplemente fala da disponibilidade do pigmento que existe, non? Ou do que teñan os pintores a man. Entón, claro, ás veces podemos tolear intentando sacar significados ao mellor pasou algo tan banal como que a disponibilidade era que era. E outras veces non, outras veces sí que se pode afirmar que certa cor se utilizou por unha razón en concreto, non? Cousa que tamén imos ver ao longo destes días falando así de cores. Como vos decía, o vermello ou as cores avermelladas, máis ben, son algo que levan con nos moito tempo, tanto tempo que nas pinturas parietais da prehistoria, na arte rupestre, o que encontramos son moitos ocres que van dende os marróns e amarelos ata os vermellos máis intensos e os negros, que tamén un pouco o que tira un pouquiño a branco, pero non branco, non branco, non un branco tipo branco de plomo, obviamente. Son cores naturais máis terrosas. Entón, este é o bisonte de Altamira, que creo que é imposible que ninguén coñeza, xa coñecémolo todos, aunque só a seña de vista. No que se utilizan ocres, aínda que estiven buscando a composición, pois non din con ela, pero o máis probable é que o que se utilizara fora un ocre, unha terra con alta cantidade de matías ou de óxido de ferro. O matías ou óxido de ferro, como vos digo, é dos primeiros pigmentos que se utilizan e aínda a día de hoxe se continúa a utilizar porque o matías é a principal composición do que os dibuxantes chaman sanguina. A sanguina é un tipo de lápiz ceroso pasteloso que pinta, como vedes, nesa cor vermella, porque é un óxido de ferro, non? Para que vos fagades a idea, se nunca o vistes, bueno, pois é como un carboncillo un pouco máis ancho e ten este efecto. A min encántame os debuxos a sanguina, moito máis que os de carboncillo, a dicir verdade. Entón, é un pigmento tan maleable, tan fácil de usar, que leva con nós dende sempre, non? E aínda a día de hoxe se continúa a utilizar para debuxo. É unha cousa interesante.
Obviamente, sanguina refiere ao nome vermello do sangue, non? Igual que o hematíes. E despois hai este clásico vermello tamén que está na nosa impronta cultural, que é o vermello pompeiano. En Pompeya, pouco antes do Vesubio, pouco antes de que da erupción do Vesubio, as familias máis adiñeiradas daquela época reconstruíron moitas das domus, non? Repintaron as salas e os salóns con esta magnífica cor vermella, que probablemente fora un vermello de cinabrio. Que pasa? Que últimamente houve uns estudos do Centro de Investigacións Superiores Científico Italiano, tipo CSIC, en España, pero co seu nome italiano, que ven a decir que este rojo, este vermello pompeiano nunca foi tal, senón que máis ben era un ocre, un amarelo, que por efecto dos gases do Vesubio e da calor se transformou neste vermello tan importante. Por máis que rebusquei, non din atopado o paper publicado por esta institución para dar coa suposta composición que din que se transformou logo neste vermello pompeiano. En todo caso, cando se descubriu Pompeia, aqueles ilustrados descubridores quedaron con esa impronta dese vermello, non? E comezou a utilizarse, puxose de moda na decoración de interiores no século XVIII e no XIX. E, actualmente, ese mesmo vermello, máis ben un vermello inglés o que lle puxeron, pero esta referencia, este uso do vermello no Museo do Prado, na Sala das Musas, é unha referencia directa, así dito polo arquitecto, ao vermello pompeiano. Esta é a Sala das Musas. Supostamente é a entrada do Museo do Prado pola ampliación nova que fixeron. Pasa que non se entra directo por aí, porque ademais é un vestíbulo que non funciona para distribuir a cantidade de visitantes que recibe o Prado. Entonces, no proxecto queda moi bonito entrar a través da Sala das Musas. Estas musas de, se non me equivoco, son da colección de Cristina de Suecia. Quedaba moi bonito esta referencia á antigüidade clásica, non só a través das musas, a referencia do templo ás musas de Alexandría, senón tamén a utilización deste vermello pompeiano, que, como digo, era un vermello de cinabrio. E o cinabrio é un... non me quero equivocar, pero creo que é un óxido de mercurio. É un óxido de mercurio, sí. Por lo tanto, é unha pintura, un pigmento que é bastante tóxico. Este é o cinabrio. E o cinabrio, o cinabrio en Occidente úsase como pigmento, pero non só en Occidente, tamén en Oriente. En China era un material bastante abundante, de feito facíanse amuletos, xarróns con él, e arriba, que é o que vedes á dereita, abaixo de todo, ten bastante pinta de xarrón chino, non? Está do século XX, non puxen un antigo, non atopei un antigo que se vira ben. E arriba é a Rainha Vermella de Palenque, en Sudamérica, que está totalmente coberta de polvo de cinabrio tamén. Non se sabe exactamente por qué. O sea, cales son as razóns de por qué esta civilización, de por qué a cultura de Palenque utilizou nesa forma, ou nesa maneira o cinabrio, neste enterramento funerario. E tamén noutros enterramentos nos que se descubriu que entre a roupa dos defuntos se espallou polvo de cinabrio. Por lo tanto,
son restos humanos que ademais están expostos en museos que deben ser tratados con moito cuidado, precisamente porque ao ser tóxico, pois as persoas que o manipulen non poden inhalalo. Entonces, hai que manexalo con cuidado. Por se pensabades que traballar nun museo non é un deporte de risco, xa vos digo eu que sí. porque moitas veces, claro, os pigmentos que se utilizaban antigamente ou certas sustancias sí que son tóxicas, ¿no? Xa por non falar da existencia dese pequeno fungo que non me sai o nome agora, é que non me sai outra cousa. Pero ese pequeno fungo que estaba nas momias é que probablemente é a orixe da idea de que existía unha maldición na tumba de Tutankamón. Pois iso. Bueno, a ver, que me perdeu xa. Polvo de cinabrio. Contexto funerario. Por que se utiliza? Non se sabe exactamente. Pero, isto é como curiosidade, na filosofía oriental, na tradición taoísta, na alquimia taoísta, o naidan é a alquimia interior, o proceso de transformación interno a través da prácticas de respiración e dietas vegetarianas, entre outras cousas, o naidan significa cinabrio interior. É dicir, o proceso de transformación interna para chegar a alcanzar a inmortalidade ou unha gran longevidade, aquel que non puidera chegar á inmortalidade, recibe o nome de cinabrio interior. Así que podemos supoñer que se consideraba este composto como un dos máis elevados para chegar a esa longevidade, non? Se buscamos algún sentido. Non cheguei a ninguna conclusión ao respecto, nin creo que, o sea, ninguén, non? Pero sería como tamén o mercurio na alquimia occidental. Ao fin e ao cabo, cinabrio, pois como decíamos, é un óxido de mercurio. Podedes comentar cousas polo chat, non pasa nada. Pero, claro, hai que distinguir o pigmento do tinte. É dicir, o pigmento é algo sólido que se moe e se aglutina con outras sustancias para usar en pintura. E despois temos o tinte, que é o que se utiliza para tinguir as teas. Claro, aí xa entramos en plantas e bechos e animaliños. E a todo isto, bueno, digo despois, porque teño as diapositivas despois. Eu teña todo moi claro antes para contarvos, pero despois estiven dando moitas voltas á cabeza e fixenme un batiburrillo. Sabedes? Porque ás veces hai que pensar menos. Entonces, entre as plantas tintorias coas que se chega ao vermello, temos a máis coñecida é a rubia tintoria e a rubia cordifolia. Que pasa? Que os vermellos que se poden conseguir a través da rubia ou a través doutras plantas varían en tono. E non eran tonos moi intensos. Como vedes, o que está na esquerda é unha gradación con diferentes tipos, mordentes e teas, do que se pode conseguir coa rubia tintoria. Isto quer dicir que en tela as cores máis abundantes antigamente serían as naturais con certa tinción
ou con certa distinción. Explícome. Se tece unha tea de liño, ese liño vai en color crudo, ¿no? Non veis crudo. É decir, sen tratar. Aí se nos referimos cando nos referimos a crudo. Ou cando se fala de vestidos de noiva de branco crudo, e non é un branco branco. Refírese a que é un branco sen tratar. É decir, non hai unha tinción, nin está branqueada a tea. Por lo tanto, aí moveríamos outra vez nos tonos ocres, beige, amarelos apagados, e se entramos a tinguir, pues entraríamos nestes tonos alaranxados, rosáceos, pero que non chegan a unha gran intensidade. E ainda alcanzando moita intensidade, como decíamos outro día tamén, era moi probable que co uso e cos lavados se fora perdendo a intensidade da cor. Por iso era tamén moi importante saber como lavar as teas. Non, o oficio de lavandeira non era tan sinxelo como parece. E ademais, para tinguir, facía falta unha gran cantidade de planta e unha gran cantidade de mordente, que ás veces eran pois sales de mercurio ou sales de plomo. O tinguido natural, por moito que digamos que tinguido natural ou tinguido antigo, non está exento do uso de certos químicos que eran perigosos para o medio ambiente. Falando diso, se vos gusta ver os reels de Instagram ou andades por TikTok ou tal, veredes que se puxo de moda coller flores e poñelos encima de tea e darlles cun martelo para que quede a impronta da flor, ¿no? E queda super cookie, é super chuli, é super bonito. O problema diso é que nin che din como hai que tratar a tea, nin que tipo de tea é, e o máis probable que pase é que se o lavas, ademais con calor, a impronta desapareza. O sea, que podedes aforrar de probar, ou se ides probar, investigar de primeiro que tipo de mordente tedes que usar coa tea. O mordente é un ácido, un alcaloide, depende do tipo de tinte que estés usando, que abre as fibras da tea. No? E fai que a cor penetre mellor e se fixe. Outro tipo de tinción é a da cochinilla, que anda todo o mundo asustada agora con isto da normativa europea de que se poden usar insectos, e agora de repente resulta que os iogures de fresa levan insectos para conseguir a cor vermella. Iso non é culpa da normativa da Unión Europea, iso levase usando dende que a industria alimenticia comezou a ser industria alimenticia. Non? Esta é a cochinilla, pero a cochinilla veu de América. Antes de utilizarse a cochinilla, o que se utilizaba, e non puxen imaxe, era o quermes, unha especie de vermiño, que creo que se atopa en árbores caducifolias. Era moi difícil de conseguir, porque se conseguía por recolección, nunca se chegou a cultivar. Pero a cochinilla sí que se cultiva. Sí que había unha técnica antiga entre os povos sudamericanos do cultivo da cochinilla. Por lo tanto, era máis abundante e ademais daba unha cor moito máis intensa. Iso quere dicir que, en certa maneira, a tinción a conseguir un ton vermello nas teas moito máis intenso, en certa maneira, abaratouse, aínda que tiña que vir de América. Pero a disponibilidade de cochinilla era moito maior ca de quermes. Quermes, precisamente, de onde deriva a palabra carmín. O carmín ven do quermes, deste vermiño co que se conseguía este pigmento vermello.
pero iso no, no, en cuestión de teas para pintura, o que se usaba sobre todo era o isto, o cinabrio e outra cor da que imos a falar agora, que é o minio. Cinabrio, minio, ás veces podemos podense confundir nos textos. Por exemplo, podedes ver, o sea, cinabrio é o que chama chenino chenini vermellón tamén. É chenino chenini. Bueno, ben, bueno. Vermellón normalmente refire a cinabrio cando falamos de pintura. Que pasa? Vermellón deriva dunha palabra francesa, vermi, non sei que, que refire precisamente aos vermiños, a estes vermiños de carmes, non? O sea, que cando leades vermellón, podense estar a referir ao cinabrio ou podense estar a referir, se se refiren a tea, probablemente ao carmes ou á cochinilla. Depende, porque tamén se refiren o tono que se consigue, ¿no? O vermellón. E, obviamente, desta palabra francesa deriva tamén o noso vermello en galego, ¿no? Vermello refírese á cor encarnada que se extrae do carmes ou do cinabrio. Pero aquí vamos a entrar tamén nas miniaturas, antes de falar un pouco de simbólica da cor. Miniatura non se refire a pequeno, senón que se refire a minio, que é a cor que se utilizaba, bueno, a cor, o pigmento que se utilizaba para iluminar os pergaminos. E o minio é un óxido de plomo. E tamén foi chamado no seu día vermello de Saturno. É dicir, o plomo na alquimia é Saturno. Deste óxido de plomo, que se consigue, ademais, por un proceso alquímico, temos como resultado o vermello de Saturno. Me parece un nome precioso. Este minio, ademais, pode ser que, bueno, contase que unha das etimoloxías do nome Miño, do río Miño, podería ser a de minio, minium, referido a este óxido de plomo, ou tamén o cinabrio, eh? Hai confusión co do cinabrio e o do óxido de plomo. Eu non me aclaro moito, pero quen investiga tamén máis a fondo isto dos pigmentos tamén ten os seus problemas. E aí entramos nesta idea de que probablemente Miño non se referirá ao Miño, senón ao Sil. E o Sil, xa sabedes, as médulas, probablemente había ali disponibilidade de este tipo de sustancias, e probablemente tinguían a auga de cor minio. Non sei se me seguides no que queres decir. E non sei se me vai tirar das orellas aí a Moura Bella. Non sei se o oirás algunha vez. Aí chamou moita atención esta teoría do cinabrio e do minio. En canto a isto de que o minio se producira por alquimia, refírome a que se producía primeiro obtendo un albayalde, ou un óxido de plomo, e despois quentando. E de feito, pódense conseguir diferentes tonos según a temperatura que alcanza. Pode ir dende o amarelo, o máis laranxa e o máis vermello.
Como vos decía ao principio, hai un vermello, que é un vermello de connotacións negativas, que fala de ira, que fala de tentación, de lume infernal. Pero, igual que hai un lume infernal, tamén hai un lume divino, non? Esta idea de que Deus é un lume infinitamente brillante, infinitamente cálido e deslumbrante, centro dos coros angélicos, non? Tan deslumbrante que os querubins e os anxos que están máis preto dese Deus deben cubrir os ollos coas súas ás. É algo que se ve moito nas miniaturas representando, donde se representan os coros angélicos máis pretos de Deus, tápanse para non quedar cegados. Esa idea de... Ves, xa me extrañaba a min que non lera sobre o liño de Cinabrio. Vale, expliqueime ben, non? Porque eu tiño a sensación de que me liei moitísimo. Porque entre o minio, o cinabrio, os óxidos de non sei que... Bueno, pois, volvendo a esta idea de lume infernal e lume divino, claro, o lume é algo que por convención social, realmente, nos pintamos como vermello. E, por tanto, o lume divino tamén se pinta como vermello. Existe un mineral chamado minio. Sí, que é o óxido de plomo, non? É o que entendín. É que eu entendín, aquí lendo outra cousa, entendín que tanto o óxido de plomo como o cinabrio ás veces poden estar xuntos. E de aí ven o lío. E, de feito, pode ser que se utilizara... Non, non me vou meter niso, pero bueno, é que non sei se era o óxido de plomo que traía cinabrio puro e se quitaba ese cinabrio e se usaba así, claro, porque o óxido iría por aquí, habería que tratalo, darlle calor. Entón, pode ser que foran asociados. Que a todo isto, o cinabrio, xa que o teño aquí apuntado, é mercurio e azufre. Bueno, volvendo ao lume divino. Pois claro, o lume, non, represéntase en tons vermellos. E a sabiduría divina, por exemplo, a Hagia Sofía, a santa sabiduría, a sabiduría suprema e divina, moi venerada na Igrexa Ortodoxa, como vedes aí á esquerda, represéntase en vermello. Hai moitas representacións dela nas que aparece centrada en vermello, significando ese lume de sabiduría. Así máis ou menos, vale. Quedou química moi mal. Eso que me gustaba facer as nomenclaturas e tal. Bueno, en fin. E á dereita temos o Estibias de Hildegarda von Bingen, que, bueno, sabedes que se discute que se o pintou ela ou o pintou outra persoa, pero dá igual, porque entra moi ben tamén nesta simbólica da divinidade vermella. Canto máis te aproximas ao centro e te achegas, pois máis vermello é esa luz divina, non? Aínda que aquí o centro-centro sería como claridade, pero que está ao redor envolto por esa luz, pois é totalmente vermella, non? Entón, aí está esta cousa de que o vermello é polivalente, tanto vale para o infernal como para o máis divino e supremo. E aquí temos outra representación que é o Beato de San Severo, donde se ve tamén que o fondo no que está Cristo, aí rodeado polos evangelistas, creo que é unha visión apocalíptica, claro, é o Beato de San Severo, obviamente.
Pois ten como fondo un vermello moi potente. Non atopei a composición química, pero bueno, seguramente será un minio. A verdade é que, non sei se puxen outro por aquí, non. Este vermello tamén hai un vermello, pois volvemos a esta idea, un vermello celestial que engloba todo. Eita que aquí empeza xa a cambiar algo, porque Cristo está sentado como sobre unha esfera azul, non? A partir do século XIII, a divinidade, o fondo da divinidade será tamén, comezarás a utilizar o azul, por outras razóns das que falaremos cando falemos do azul. Pero o entorno, normalmente da divinidade, nestes manuscritos, adoita ser un vermello potentísimo, como vedes aquí. Non? Facendo referencia a esta idea de luz divina. Tamén hai outra miniatura do Escibias, donde se representa o mundo envolto pola divinidade e a divinidade é totalmente vermella, non? Esa cinta que envolve o mundo sería tamén totalmente vermella, o sea que sería tamén adecuado para representar o divino. Pero, por suposto, se hai que falar de vermellos, eu tinha que pasar por Beatriz e por Dante. Porque verémolo máis adiante, según continuemos coa charleta esta. Pero aquí era para meter tamén algo persoal, que sempre fai que estas cousas sexan como máis íntimas, máis de ti a ti. Eu, cando nacín, non tiñan decidido que nome poñerme. Por diferentes razóns, non se molestaron en buscarme un nome porque pensaron que non iba a haber alguén a quen poñerlle un nome. Entón, eu nací, pasei, pois non sei cantos días sen nome. E miña nai tiña apuntado, entre outros nomes posibles, Beatriz, porque ela lera un fragmento da Comedia de Dante, da Divina Comedia, na que Dante, ou algún poema de Dante, na que Dante refire a primeira vez en que viu a Beatriz, e di baixo sobre cándido velo, orla de oliva, dama me apareció tras verde manto. Ai, esperad. Tras verde manto, vestido de color de llama viva. E a partir de aí, pois as representacións onde aparece Beatriz sempre tenden a pintala de vermello. Neste caso, nesta miniatura, é Dante quen leva un vermello moito máis potente, porque tanto Dante, Petrarca e Boccaccio, os tres toscanos, son representados neste vermello sempre tan vivo, que ten tamén connotación de autoridade e alta dignidade, precisamente tamén porque a tinción destas telas para conseguir este vermello tan vivo era moi cara. Entón, en certa maneira, esta idea de dignidade, solemnidade, vai asociada ao caro que é conseguir este vermello, non? Son unha persoa de éxito, de alto cargo, de honorabilidade, pois podería ter acceso a este tipo de tela. Tamén é verdade que esta idea da muller vestida de vermello, tamén apocalíptica, pero non a puxen, que non quería entrar no tema. Esta idea da Beatriz que aparece vestida de vermello, non? Aínda que baixo manto verde, orla de oliva. Esta idea da muller de vermello é algo como que temos tamén moi interiorizado culturalmente. Por que? Non o sei. Non creo que haxa unha razón. Simplemente é unha converxencia, non? Parece que está aí na nosa pegada cultural. Verémolo máis adiante porque digo isto. Aquí, bueno, pois, este é o lapidario de Alfonso X. Era para ver como se utilizan tamén
os vermellos, os vinios combinados co azul, como se neste tipo de manuscritos o vermello e o azul estiveran contrapostos, foran contrarios ou complementarios. Que xa é a maneira en que o ven na Idade Media. O vermello tamén enténdese como contrario do blanco e do negro, que é como a tríada simbólica medieval, serían o vermello, o blanco e o negro, como se pode ver ademais nos xogos de xadrez máis antigos, non? Que combinan esas cores. Unha persoa na Idade Media non entende o vermello como contrario ao verde, como entendemos nós hoxe, non? Temos o vermello que é a prohibición e temos o verde que é o paso aberto, por exemplo, nos semáforos. Ou temos a outro par que é o vermello co azul, non? O stop para sería obligación en azul, pero bueno, digamos que como que se complementa. Entonces, nos entendemos nesos pares, pero na Idade Media, na Antigüidade Clásica e no Renacemento, non se entendía así este par de contrarios. Aquí temos le roman de la rose, porque claro, un diría, pois as rosas son vermellas. Pois sí, pero non, porque hai algunha representación do rosal na que o amante no Roman de Lagos quere coller unha flor, non? Como símbolo de achegamento carnal á amada, pois representanse algunhas veces de branco. Supoño aquí, non por algo simbólico, senón porque era para facerlle destacar sobre o fondo que ten a miniatura que está aí máis á dereita, non? O sea, que ás veces hai que entender tamén a linguaxe compositiva, é dicir, é que aquí non pode poñer unha rosa vermella porque non se vería. Sin embargo, si que vemos nas outras miniaturas, non? Cando ele está soñando, que soña con ese xardín bucólico, pois temos aí a rosa vermella sobre un fondo azul. Xa digo, este tipo de libros combinan moito ou complementan moito o vermello co azul, ás veces é difícil extraerlle un simbolismo. E no medio temos aí a fonte de Narciso, tamén co seu rosal no interior, e vede que a auga está representada en branco e non en azul. Que a auga non sempre foi azul tampouco. Moitas veces sí, pero moitas veces tamén escollen o branco para representar a auga. Isto é Le Champion de Damas, o campeón das damas, é unha representación da rainha de Saba visitando a Salomón, e aí vemos como o rei, volvendo a esta idea de que o vermello é representación tamén de autoridade e de solemnidade, temos a Salomón e de sabiduría vestido de vermello. E a rainha de Saba combina vermello con púrpura, que tamén é outra cor de alta dignidade, non? Pero aquí vemos que Salomón está entronizado e vestido de vermello. Salomón non pode levar outra cor, ten que ir de vermello. Que é a sabiduría, o poder e a xustiza. En certos momentos da Idade Media, os xuíces vestían de vermello. E, isto tamén é Le Champion de Damas, a Virxe viste manto púrpura, que é a cor de máis alta dignidade, pero, sin embargo, algunhas virtudes son representadas en vermello, e non sempre, non todas levan o mesmo tipo de vermello. Temos a caridade, aí a escarda do árbore ao fondo, que está vestida dun vermello potentísimo. E temos a outra que non vexo cal é, que é a connivencia, creo que tamén en vermello. E a xustiza tamén en vermello, por exemplo. Volvendo a esa idea de o xuiz e o equilibrio e a xustiza van de vermello. A culpa é do século XIX dos seus vermellos químicos. Xa faltabas ti dicindo iso.
Para o próximo día falamos de púrpuras e vermellos químicos. O primeiro químico foi o malva. Así que para o próximo día queda iso. Xa andamos ao de vermello potente. E aquí esta idea outra vez de Deus vestido de vermello, porque tamén os papas vestían de vermellos, non? Entón, aí temos a Trinidade, non? Diredes Trinidade, porque onde está o fillo? Pois no ventre de María, obviamente. E arriba de todo temos a Deus e o Espírito Santo en forma de paloma, e as as do anxo tamén van en vermello, non? Porque o anxo, pois, como vive próximo a Deus, ainda que os arcanxos non están no máis alto da xerarquía angélica, pois aí temos esa representación. Como te gusta matar animais para ter cor? Moito, son unha asesina de animais. Primeiro as cochinillas, agora as caracolas de tiro. Sí, pero das caracolas de tiro é ainda moito máis, é divertidísimo das caracolas de tiro, pero xa falaremos o próximo día disto. Xa falaremos da púrpura de verdad, do que era levar púrpura de verdad, porque dende logo agradable a min non me parece, pero xa averiguaremos por que o próximo día. E bueno, este girlandaio nos seus frescos no Renacemento podedes ver que hai moita abundancia tamén de tons de vermello, non? Polo tanto, ás veces é difícil extraer un significado. Aquí estas damas que entran pola porta, que parece que son damas de certa posición social, pois van vestidas en diferentes tons de vermello, pero é que a roupa da cama de Santa Ana, porque este é o nacemento de San Juan, dicen Santa Ana, Santa Isabel. Santa Isabel. Pois levan este ton. Digo, a manta, pois tamén está nun vermello bastante potente, non? Tamén un pouco indicando a posición social de Santa Isabel. E, por tanto, tamén o vermello vai a ser símbolo de Venus e da paixón, non? A paixón amorosa tamén vai vencellada ao vermello. Este non é o gran exemplo de Venus vestida de vermello, pero volvemos a esa idea, non? Do amor, do vermello, da sangue que se move, da vitalidade, do primaveral, vémolo tamén en vermello, e representase así. No nacemento de Venus, de Botticelli, por exemplo, creo que Flora, se non me engano, que leva un manto de cor rosáceo tirando a vermello tamén para cubrir a Venus que está a emerxer das augas. Non? E volvemos a esa idea da muller vestida de vermello. Non? E aquí era onde quería chegar eu, porque agora xa estamos a chegar aos momentos contemporáneos. Esta idea de muller vestida de vermello, que temos tamén aquí perdida en Matrix, non? Nos programas de entrenamento que usa Morfeo co seu equipo, pois está esta muller vestida de vermello deseñada para desviar a túa atención, non? Como a encarnación, a encarnación, encarnado desta idea de femme fatal que ven envolta máis ben da cor sensual do lume desta cor de amor potente. E de feito en Matrix eu agardaba que falase sobre o escarlato. O próximo día. O próximo día, porque me viña ben combinalo co púrpura. É porque teño que buscar unha cousa que atopei. Que sobre os paños de lá. O sea, escarlata, o termo escarlata, refírese a un tipo de tecido que se facía con lana. Eran tecidos moi luxosos. Pase que quería dar co tipo de tecido que é. Por iso non o puxen. E tamén porque a señora apocalíptica, no Apocalipse, dice que vai vestida de púrpura escarlata, non? Entón, viñame ben facer ese par.
de comparación de púrpura e escarlata é tamén porque hai cando a púrpura de tilo, cando a púrpura de tilo se extingue, é dicir, cando se perde a receita coa toma de Constantinopla, que é cando se perde a maneira de conseguir o púrpura estable, é cando empeza o Kermes, cando se revaloriza ou se lle dá máis valor ao Kermes. E iso está tamén incluído, o sea, tamén está relacionado co dos os panos de lá de importación, tinguidos de Kermes, que se chama escarlata, pero escarlata é o tipo de tecido, pero non din co esquema do tipo de tecido. É o que quería conseguir, é conseguir aí. Sí, xa sei. Ben, non sei que me acordo da muller escarlata. É de Cleopatra. Ben, non sei. Non se me esqueceu, de veras, que presteiche moita atención cando contaba sobre iso. Pero sobre todo iso, que quería dar con algunha aproximación ao tipo de tecido que era. Ando intrigada con iso. Tenho algunha cousa por aí pendente. Non coñecerás algún libro que fale sobre a cor antes da cor química? A ver, tes, o que estou a ler eu agora, pero é por outra razón, Los hilos de la civilización, que xo podo pasar porque máis teño en PDF. E despois teño por aí unha lista de libros de tintoreiros, pero non din con eles, non din con eles para poder ler sobre iso. E despois tes o libro del libro del arte de Cennino Cennini, que fala tamén dos que utilizaban os pintores para conseguir os vermellos e os azuis. Entón, calquer manual de pintura e calquer manual de tintoreiro vai xa falar sobre iso. Non atopaches o tipo de tecido, pero xa atopas xa. Non creo que a tope, pero tiña esperanza. Entón, quería lle dar esa volta. E desfacer o novelo ese da púrpura de tiro co Kermes. Digo, sí, do cambio da púrpura de tiro ao Kermes. Entón, eu andaba por aí. Por iso. Por iso. Entón, como decía antes, nós hoxendía pensamos no espectro. Pensamos, a nosa maneira de pensar a cor, está baseada no espectro de luz. Entón, o noso uso simbólico das cores tamén está baseado nisso. Ainda que mantemos a idea do vermello, como a idea da ira, da furia, da guerra, do malo, do infernal, do non virtuoso, exemplo, claro, o sable de Darth Vader, tamén temos un vermello que é o vermello da sabiduría e da realidade, non? Cando Morfeo se dá a escoller, non? Como todos os días faláramos con Morfeo. Cando lle dá a escoller a Neo, bueno, a Thomas Anderson, antes de ser Neo, azul ou vermello, e nos inmediatamente sabemos que ten que escoller o vermello. Poderíamos decir, bueno, porque é a cor que destaca, entonces vas a ela. E funciona por unha cousa ou por outra, polo cultural ou porque simplemente é que chama a atención, funciona. É totalmente ridículo o simple deste xogo simbólico que usan aquí en Matrix, pero funciona. O sea, ninguén en Occidente, supoño, non sei en Oriente se funciona igual, supoño que sí, porque o vermello ten unhas connotacións tamén moi positivas en Oriente, como de riqueza, de abundancia, de luminosidade, non? Oriente é o país do vermello do ouro. Pois funciona. Só con ver sabemos o que temos que escoller. Cousa moi curiosa. Entón, claro, dixen eu, pero en Star Wars que usan como contrario do vermello? E usan o azul tamén. O primeiro sable de Anakin é azul. O primeiro sable
de Luke Skywalker é azul. Que pasou? Que na segunda peli non destacaba bastante porque había moita batalla en exterior e tiveron que cambiarlo a verde. Pero segue funcionando o verde. Porque o verde é a cor complementaria do vermello que no espectro, na roda do espectro, está xusto en fronte. Para saber cando en pares de complementarios funcionamos bastante ben, non? Se vos digo vermello, pois probablemente me diredes verde antes que azul. Ainda que o azul tamén funcione simbólicamente. O complementario, para saber que cor é a complementaria de outra, hai unha técnica moi fácil e moi caseira que é mirar esa cor, colledelo verde. Colledes algo que sexa verde intenso. E logo desplazades a mirada a unha parede branca. E vai vos a sair, vades a ver a cor complementaria, que sería o vermello. Se mirades algo vermello, desplazades a mirada sobre un fondo branco, veredes verde. E o amarelo, no caso do amarelo, veredes o violeta. Non? Entonces, no impresionismo, unha das combinacións favoritas, por exemplo, é o vermello co verde en campos de flores, campos de amapolas, ¿no? Porque o impresionismo investigaba este xogo de luces e de cores, ¿no? Cor e luz, por iso xa vos contei, non usaban nin branco nin negro, e xogaban con esta idea dos complementarios. Ata aquí o vermello de hoxe. O próximo día, sinto ter decepcionado a Moura Bella, que ela esperaba ser o xo escarlata. E a verdade é que entraba, pero bueno, como perdín así un pouco entre pigmentos, tintes e cousas varias, digo, creo que o próximo día queda moi ben o escarlata e a púrpura e o escarlata. E ata aquí, vos podedes decir cousas agora. A parte da queixa de escarlata. Tamén, nunha decepción. É que tamén hai outra cousa que quería buscar, que se ti xa o buscaches seguro. Se ti non daches con ela, eu non vou dar con ela. Que hai deusas na antigüidade que son crocopeplos, é dicir, levan peplo de azafrán, como a aurora. A aurora é crocopeplos, non? Un dos epítetos. Claro, o azafrán eu quería buscar, porque a mí non me queda moi claro que tinguiran a tea con azafrán. Faría falta moitísimo, moitísimo, moitísimo azafrán para chegar a unha cor amarela intensa ou alaranxada. Entón, hai moito lío con eso e quería miralo tamén. Porque creo que Perséfone tamén é crocopeplos, Melinoe é crocopeplos, e por algún lado lín esta semana que o peplo que se lle daba a Atenea iba tinguido de azafrán, pero non sei de onde sacaron iso. É como hai moita tendencia a inventarse as cousas, pois teño que buscar. Do mesmo xeito que unha vez vin unha referencia que en Roma unha cor de loito era o rosa, pero nunca din coa referencia en textos orixinais ou coa referencia cultural. Entón, tampouco falei disso. Cor avermellada, rosácea, de loito, creo que en Tailandia sí que se utiliza, pero venme ben ao falar dos malvas e dos púrpuras tamén. Pois en ti non atopaxe sobre iso, menos vou atopar eu. Pero sí que é curioso que cando se fan pinturas modernas e se intentan representar estas deusas ou do crocopeplos, hai xente que se lía, non? Porque hai xente que dispón
o vestido o peplo como pintado violeta o de morado, como o crocus, o crocus do azafrán, e hai outros que o ponen dun amarelo moi intenso. Entón, eu, se o tivera que debuxar ou pintar, pintaría oi dun amarelo alaranxado. Só por esa referencia a aurora de que cor é, máis que amarela ou alaranxada. Que tamén ten algo de violáceo, non? Pero tendo en conta que probablemente se referirían ao pigmento, pois o pigmento que a cor que consegues co azafrán é un amarelo moi intenso. A cousa está nas traduccións feitas, erradas moitas veces, por non ter idea de a quen se refiren exactamente. Sí, de que é un... un lío. Un lío. Bueno, é como antes o que comentaba o do vermellón, non? Que ás veces pode se referir ao cinabrio e outras veces refírese ao quermes. Pues, claro, se estamos a falar de pintura, probablemente se refira ao mineral. E se estamos a falar de tea, probablemente se refira ao quermes, por decir algo. E, por suposto, esquenceume falar da rubia tinctoria. En galego, rubio refírese a vermello, a quen ten o pelo avermellado, porque ven do latín rubio. Ese rubio refírese a vermello, rubios, ¿no? De donde ven tamén a rubeola, que é vermella. A escarlatina, que é vermella. Por que lle chaman escarlatina a escarlatina? Pois polo tinte, ¿no? Polo color avermellado. E aí é onde tamén podemos entrar na cromoterapia do século XIX, ¿no? Unha cousa que xa contei moitas veces é que miña nai, cando tivo a viruela, foi a variola que ti, sí, envolverona nunha manta vermella para puñela a sudar e colgaron un lazo vermello da lámpara, porque o vermello axudaba contra a viruela, porque entendían que como era a mesma cor que as pústulas da variola, é como é unha cor que axuda a mover o sangue, é relacionada co sangue e co calor, pois, por unha idea de simpatía con esa cor, era parte do tratamento. O vermello valentino. Non sei cal é o vermello valentino. Ai, sí, claro, vermello, ultra vermello, icónico. É que vermello, complicado. Pois nada, hasta aquí, meto vos a musiquiña. Despedímonos hasta o próximo día. Cando falemos de púrpuras escarlatas. Igual que tampouco dixen... É que quedan moitas cousas, porque é que de vermello, eu creo que podíamos facer un mes inteiro de vermellos. A esta idea do vermello malévolo, na Idade Media... O vermello, os animais de pelo vermello ou rubio son malos. Por exemplo, a raposa. A raposa ten un ton de pelo tirando avermellado, non? E a súa connotación é mala. Pero, por exemplo, que iso non nos chama a atención. Pero, por exemplo, o esquío tamén ten connotación maligna. Por qué? Porque o esquío... É un inquieto. E ademais, é un avaro. Porque colle as noces e garda máis noces das que pode comer.
E cando xa as gardou, esquécese de onde as gardou. O sea que, un desastre de animal. Sin embargo, nós vémolo moi positivo. Vémolo como un animal alegre, un animal previsor, que garda para ter. Sin embargo, na Idade Media era totalmente o contrario. Sí, sempre podo volver aos vermellos. É que sí. xa vos digo, do esquío, o sea, a raposa entendemos todos, non? Porque a consideramos ou porque ten esta connotación negativa. Pero o esquío, sí que é unha cousa que me chamou moita a atención, que teña esta connotación mala na antigüidade. E é malo porque garda máis do que pode comer. En canto o garda, encima, esquecese de onde o garda. Xa que, ademais, é tonto. Pobres esquíos, non? Igual que, pero iso falaremoslo cando falemos do negro, o demo é vermello, pero antes, o sea, hoxendía representamos o demo como vermello, pero antes era máis habitual representálo de negro ou incluso de azul. Entón, claro, é un tema interesante, onde se cruzan moitas cousas. Que falando de contraposición vermello-azul, onte estiven vendo, e con isto si xa remato, Búfalo 66, que está disponible en Amazon Prime, correde antes de que o poñan, para alquiler ou para compra, porque Amazon Prime, a verdade, está reducindo o catálogo disponible. Entonces, está Búfalo 66, e eu non me acordaba, porque hai anísimos que vin, que hai unha contraposición tamén entre o azul e o vermello. O azul de Laila, da protagonista, con esa sombra de ollos azul. Bueno, cando falemos do azul, igual noto iso. E o vermello de Vincent Gallo. Vincent. Entón, é unha dinámica que funciona moi ben hoxendía. Así que nada, pois métovos a musiquiña. Non vos molesto máis este mañá de domingo, podedes ir agora a tomar o vermú ou os viños ou o que sexa. Vémonos o xoves e o domingo seguinte para falar de púrpuras escarlatas e a ver que atopo por aí. Chao.